presidente da Diputación e os nominados se poden... Paramos o tráfico, se pode. A ver, la foto. Todo dominado, aquí. Una más, pues salió a la protesta. Vale. Moi boas noites de as entregas aos deportistas e tamén as entregas ás personalidades. O deportista ten que cumprir os horarios especiales, non nos pode acompañar hasta o Deportivo Lugo. Un partido moi importante este domingo pola mañá, acompáñanos tamén o presidente. Piden que fagamos esta entrega antes da cena. Tenéis a Manu na gala do deporte do 2015. Manu empezou a xogar nesa auténtica 2004-2005, 2005-2006 e 2005. Amor propio, amor a unha camiseta, a esa camiseta que te move. Xogador do Club Deportivo Lugo.
más importantes de España. Queremos, e seguro que acertamos, Sánchez comezou a xogar a baloncesto aos 9 anos no clube los saltos y los bajitos. Vale. Un saúdo a todos os asistentes a esta nova e ilusionante da Milagrosa 2015. En primer lugar, dar a benvida. Estar aquí acompañándoos nesta gala do deporte, en este recinto. Non era presidente da Diputación, era un estudiante de veterinaria e un día, pois, a Diputación, Darío Campos, un gran deportista e un home que además eu quero decirle públicamente que ten todo o noso apoio para esa tarea que ten que levar a cabo da Diputación Provincial. Seguro, era nos decíamos no equipo de fútbol sala, de Ramón Arias, o noso presidente de hombre, que vai a ser o que se entregue a Ensina de Ouro. Non sabemos cal é o teu equipo preferido, non houve tempo a preguntarcho, pero tendo en conta que eres alcalde da Pontenova, que a Pontenova queda cerca das Asturias, e que a Mareona temos que admitir que realmente é moi importante, vamos a escoitar. Pido o vosso aplauso, reciba a Ensina de Ouro.
Darío Campos. Recordo que hai 27 ou 28 anos. A verdade que en Dorador, obviamente, xogando a fútbol, a verdade que éramos malos todos. A verdade que aqueles anos recordo vi unha foto de 27 anos que tiña pelo. Isto vai a menos que edad. A verdade que me sinto orgulloso de estar aquí con vos, honrado, e espero que as ejercicios para espabilar a musculatura, para lógicamente se decía